Imos coa información deportiva, tres importantes puntos en xogo na terceira federación. O Noia visita o campo do Viveiro e o Boiro recibe ao Cambados. Encontros nos que os equipos barbanzáns queren volver a gañar. A quinta xornada da terceira federación está a piques de comezar. Esta fin de semana os dous equipos da comarca afrontan dous retos importantes para regresar á senda do triunfo, meta marcada en vermello para ambos conxuntos. O Noia descendeu ata o 10º lugar da clasificación logo da última derrota e aspira a sumar novamente de 3 para recuperar o terreo perdido. E para conseguilo, os pupilos de Alberto Mariano deberán impoñerse a domicilio a un rival da entidade do Viveiro. Os lugueses tampouco comezaron da mellor forma posible a temporada, pero son novenos ao sumar un triunfo e 2 empates, o último na súa visita a Barraña. Pola súa banda, o Noia, que xoga lonxe do Julio Mato por segunda xornada seguida, ven de caer por 2-0 co Vilalbés, nun partido no que dominaron nos primeiros 45 minutos, pero que se decidiu na segunda metade na súa contra. O domingo a partir das 5:15 da tarde, o municipal Marcos Gómez acollerá este interesante duelo no que se verán as caras o Viveiro e o Noia. E o Boiro contará por segunda fin de semana seguida coa roupo da súa afección. O conxunto adestrado por José Tizón afronta esta quinta xornada ocupando o 14º lugar e persegue facerse co seu segundo triunfo da temporada para ir escalando posicións na táboa. Terán o escenario perfecto, xa que Barraña será o xogador número 12 no duelo no que reciben a visita do Xuven Cambados. Os boirenses chegan a este choque despois de empatar a nada co Viveiro, mentres que o Cambados suma 2 derrotas seguidas, a última ante o Barco, o que o leva ao penúltimo lugar da táboa. Barraña abrirá as súas portas este domingo para acoller o partido no que se enfrontarán o Boiro e o Cambados con 3 importantes puntos en xogo.